Boas tardes, arrancamos esta rolda de prensa de Freddy Álvarez, adestrador do Celta Fortuna, na previa do partido de mañá en Abanca Balaidos ante o Andorra. Por favor. Bos días, Freddy. Un pouco saber como foi esta semana de traballo e saber quenes están preparados para este partido. Sei que tedes a baixa de Mateo Sobral pola convocatoria coa Sub-18, pero un pouco ver quenes van a estar no partido e como foi iso a semana de traballo. Bueno, bos días. En principio, unha semana moi longa. Ao final, xogar sábado en Cádiz e ahora o seguinte partido pois un luns, pois bueno, unha semana moi longa para todos. Ao final, pois bueno, o que tenga o fútbol profesional, que pode xogar de venres a luns en calquer momento e, bueno, nos tocou este calendario, pero esperando con moita ilusión. En principio temos prácticamente a todo o mundo disponible, excepto Blab, que todavía ten problemas en canto a papéis, que, bueno, a ver se solucionan esta semana. E logo, pois, bueno, habláis de Mateo Sobral, que, bueno, é unha boa nova para todo o celtismo, non? Un xogador máis que acumula convocatorias coa selección española, e do resto, pois, deberían estar todos. Esta tarde chegarán Antañón e Burcio, que mañán se unirán ao equipo, pero do resto non temos a día de hoxe lesións e todo o mundo disponible. Voltades bueno, a Balaidos. Espero a Gas Marcos, que hoxe tivo un proceso gripal, veremos a ver como evoluciona durante o día e veremos se mañán pode estar. Voltades a Balaidos nun contexto completamente distinto aos da tempada pasada. Xogades o primeiro partido na segunda división, un pouco como se xestionan esas emocións e un pouco saber se andades un pouco preocupados polo posible estado do céspede que vai ser novo. Bueno, empezo pola segunda. Todo o mundo me traslada que o céspede vai estar en boas condicións. Aparte, todos sabemos de que nunha semana vai a vivir 4 encontros, entonces, bueno, dicen que vai a estar preparado, que vai a estar en boas condicións, entonces penso que é algo que non nos vai a preocupar. Da primeira pregunta, pois moi ilusionados, tremendamente ilusionados. A semana pasada estábamos ilusionados por debutar na segunda división, pero agora estamos ilusionados por debutar na segunda división a nosa casa coa nosa xente. Sabemos que nestes momentos, pois bueno, a nosa afección está ten moitas ganas de ver o Fortuna, está moi enraizada co Fortuna, estamos recibindo moitísimo apoio de toda a afición, de toda a xente, e todos os xogadores e corpo técnico temos moitísimas ganas de xogar diante da nosa xente, de corresponderlle no céspede o seu apoio e o gallá mañá podamos facer un bo partido e que yo podamos dedicar a nosa afición. Boas, Freddy, unha das cousas que comentaches en varias ocasións é a importancia de adaptarse canto antes, de aterrizar ben na categoría. Daba a impresión un pouco en Cádiz nos primeiros minutos que casi pedías permiso para xogar. Supoño que o xogar xa un partido e agora xogar na casa, que ten que ser xa, non sei se o cúmulo da adaptación á categoría, pero bueno, que o equipo siga dando pasos para adaptarse á categoría. Sí, non é fácil, non é doado. Penso que ainda nos vai costar partidos para adaptarnos de verdad. É certo de que outro día, sobre todo na primeira metade, nos costou adaptarnos, nos costou, pois bueno, un escenario como era o novo Mirandilla, onde o rival apretaba moito, e nos costou sobre todo ao principio. Ao final, pois bueno, xa dixemos que éramos xente xoven e que pouco a pouco teremos que ir vendo como que é o que nos depara a competición, que é o que nos deparan os nosos rivais, novos rivais en teoría moito máis exigentes que os que viñamos tendo na primeira ref, pero aquí temos xogadores con moito talento, xogadores elexidos, moi preparados, e espero que esa adaptación pois dure o menos posible e, bueno, que logo gañaremos, perderemos, pero sabendo realmente o que nos vamos a topar en cada partido. Bueno, mañán temos un escenario moi complexo polo que nos vai a presentar o rival e, bueno, preparados para afrontalo. Decías antes que esta tarde chegan Burcio e Antañón. Eso a hora de preparar os partidos é unha complicación, non poder contar cos xogadores habitualmente? Bueno, é unha complicación, pero a súa vez é algo habitual cando entrenas a un filial. Vamos a ver, a todos os adestradores nos gustaría adestrar de lunes a venres ou de lunes a sábado cos xogadores dos que vas a dispoñer o fin de semana, pero isto levamos vivindo xa moitos anos. Ao final, sempre que un xogador do filial adestra co primeiro equipo ou un juvenil entrena con nós, ao final, pois bueno, vais a xogar co equipo ao que pertence, pois bueno, xa estamos todos moi acostumbrados, todos os xogadores o teñen moi interiorizado, xa coñecen de sobra os mecanismos que temos que utilizar, entonces, bueno, non creo que sea un problema para ningún de nós, nin para os nosos compañeiros. Hola, Freddy, por a miña parte un par de cousas. Por un lado, esa falta ou necesidade de adaptación do equipo, non sei se pensas que ahora mismo que está dando un nivel que ti pensabas que ia dar, por riba, por debaixo. Bueno, todavía cedo.
Todavía cedo, levamos 90 minutos únicamente, levamos 90 minutos no partido de Cádiz e todavía cedo para valorar, para facer unha valoración de decir estamos adaptados ou non. Vamos a ver, eu penso que outro día o equipo penso que fomos de menos a máis. Creo que a medida que avanzaba o partido o equipo acabou mellor do que iniciou. Entonces, bueno, eso quere decir que o equipo, bueno, foise asentando. Nos malos momentos non nos penalizou, é dicir, nos malos momentos fomos capaces de aguantar, somos capaces de resistir e logo pois tivemos as nosas opcións. Entonces, bueno, sei que outro día o equipo medrou durante o partido, pero todavía é cedo para facer unha valoración de se xa estamos preparados. Verán moitos equipos que nos pondrán en moitas dificultades e logo, pois, bueno, iremos dando pasos, pero todavía é cedo para facer esa valoración. Do Andorra, que destacaría? Bueno, un equipo que me gusta moito, un equipo, bueno, moi perfil Barça, portero o seu presidente de onde ven e que xoga, pois, bueno, un sistema moi claro, moi marcado, moi definido, un estilo de xogo moi combinativo, moi presionante, un equipo que presiona moitísimo e un equipo que está facendo moi ben as cousas nas últimas temporadas, non? Desde que ascendeu, bueno, xa os últimos 5 anos xa estivo na segunda, descendeu, volveu a ascender, este ano se volveu a manter e agora, pois, bueno, parece ser que queren dar un pasiño máis, que teñen ganas de, bueno, de acercalo a esa primeira división e un equipo con moitísimos bons xogadores e cun modelo de xogo moi atractivo, de xogar moi ben o fútbol, de sacarlle a posesión ao rival, de ser profundos, de ser verticais. Espero un partido moi difícil, un rival que nos pode sacar o balón en moitos momentos do partido e que temos que estar preparados para enfrontarnos a un gran equipo e que está facendo moi ben as cousas. Por a miña parte última, outro día falabas da necesidade de incorporar un medio centro para completar o plantén. En estes últimos días, bueno, se ha confirmado o interese do clube por Stefan Bajcetic, que é un xogador que coñeces moi ben. É o xogador que ahora mismo precisas para... Sí, necesitamos un medio centro e sabemos que Stefan pode cumprir ese requisito perfectamente. Sabemos que Stefan pode ser un xogador máis polivalente, pero é un centrocampista. Entonces, bueno, é certo de que, bueno, todo o mundo sabe que pode haber un interés, pero, bueno, intentaremos que nesta próxima semana, que sea a última, intentar conquerir a fechase dun medio centro. Veremos si é Stefan, si é outro, pero bueno, intentaremos completar porque ahora mismo estamos bastante escasos, ¿no?, en esa posición. Llevamos toda pretemporada, 6 semanas adestrando y prácticamente solo con Capdevila, ¿no? No día a día. Antañón Burcio habitualmente no día a día o primeiro equipo, entonces solo Capdevila, máis Hugo López, Mateo, Subenís, pero bueno, todos sabemos que aí temos un déficit e temos que intentar incorporar nesta última semana. Non sei se ves un pouco problemático o feito de que, bueno, le vayas lá 15 meses sin chegar. Bueno, non sería un fixaxe, supoño, de rendimento inmediato. Veremos a ver como está, si chega a vir. Tamén, si viñera de xogar regularmente, seguramente non tendríamos opcións, non, de poder incorporarlo, o sea, tendrían seguramente objetivos máis ambiciosos. Entonces, bueno, veremos, esto son cosas que pasan no fútbol e, bueno, un xogador que coñece a casa, que coñecemos e bueno, ojalá se poida dar. Está terminando máis cousas? Sí, lógicamente. No, medio centro solo. É certo de que temos máis cousas aparte de Stefan, porque, bueno, sabemos que o mercado a veces se ensucia e non eres capaz de incorporar o que queres e ao final, cando non podes incorporar a primeira opción, segunda opción, hai que irse a unha terceira ou cuarta opción e estamos vendo máis cousas, sin duda, sí. Pero solo medio centro. Solo medio centro. E pensas que con ese medio centro, unha vez que chegue a plantilla, estaría redonda para ti? Estaría moi equilibrada, sí, estaría equilibrada, teríamos prácticamente 2 xogadores por posto e penso que estaría equilibrada. Ao final foron as 3-4 incorporacións que pedimos ao principio, os 4 xogadores que se foron, máis os que hubo que deu paso de arriba. Entonces, bueno, penso que sería pois o que ao principio de temporada na planificación pois nos marcamos, non, ese objetivo. É un pouco ten que ver co mercado, pero máis no período de salidas tedes 4 porteiros, tedes sí. Como ides facer ou se sabe máis ou menos a pretensión que ten o clube de cara a esa agora mesmo, eso é unha pregunta que non che vou a poder contestar eu. A día de hoxe Izan Server está sin licencia e os 4 que está sin licencia e logo, agora mesmo non temos licencias para ter 4. O club sei que está traballando en eso, pero non é unha pregunta agora mesmo que che poida contestar. Listo. Molt bé. Grazas.